Ola xente, benvidos e benvidas de novo a Non Vale Furar. Hoxe traémosvos o segundo Leria Furar, este programa de entrevistas que comezamos a semana pasada. Por aquí arriba, ou por aquí, vos deixamos o primeiro episodio no que entrevistamos a Rubén Domínguez, o técnico do Ourense Clube de Fútbol. Hoxe temos un convidado moi especial tamén, non sei, Cabo? E tanto, Vieito, traemos un futbolista que, nin máis nin menos, xogou 8 playoffs de ascenso á segunda división B. Sabes de quen che estou falando? Creo que é un media punta clásico destes que nos gustan e non vale furar, un Sí, enganche de toda a vida, non? José efectivamente. Moreira. Efectivamente, o crack de José Moreira, xogador do actual do Estudiantil, pasou polo Racing, por equipos míticos de Galicia, polo Unión Adarve de Madrid, e nada, cando queiras, imos aló, non? Arrancamos logo, vamos todos. Somos Dani Cabo, E Bieito Galiño. e isto é... Non vale furar. Antes de nada, por que o ano pasado decides non renovar co Barco? Bueno, ao final, despois de toda a situación que houbo, que nos tocou a todos de pandemia, e despois sí que chegamos a xogar a fase de ascenso, que creo que foi un feito histórico para o Barco, que era un club que levaba moitos anos pelexando por eso, e conquerimos a fase de ascenso de xogar en Balaídos. E bueno, ao final, como a situación que está agora, creo que repercute a todos os clubs, non? Eu tamén estaba bastante, bueno, íbame acercando a casa, pero ainda estaba a 2 horas e pico da casa, e daquela pois decidín pois acercarme aínda máis a casa. Un futbolista como a ti que veña de facer unha tempada fantástica no Barco, intuímos que tiveches moitas ofertas de diferentes equipos. Non sei se nos podes comentar un pouco que equipos foron e por que te decides pola oferta do Estudiantil. A verdad que de Galicia, tal como estaba a situación, a única proposta seria, no sentido de que sí que foron os primeiros que me chamaron, foi o Estudiantil Vistalegre, ao final, pois falando, sí que foron unhas negociacións duras en plan de varias semanas, pero ao final concretouse. De fora sí que tuven algunha que outra oferta, de Madrid ou así, pero eu xa quería un pouco, xa cando volvín aquí a Terriña, xa botaba de menos, e quería estar por aquí, cerca dos meus, e ter uns anos de fútbol un pouco máis tranquilos, e tal como está a situación, tampouco era moi chamativo irse outra vez para fora, sabes, con moita incertidumbre como estaba a situación, e por eso, ao final, eles apostaron bastante por min. Pareceume un proxecto interesante na capital de Galicia, que ao final eso ten moita repercusión, e iso foi unha das claves polo que vin. Digamos que o mellor tivo máis peso de estar un pouco a proximidade de estar en casa, o mellor que un aspecto máis económico ou unhas aspiracións deportivas, o mellor, por dicirlo así, máis elevadas, non? Bueno, ao final é un cómputo de todo, non? Sí que o proxecto a min gustoume, e despois todo tirou, todo estar cerca da casa, e despois foi un cómputo de todas as situacións. Quizá a priori pois sí que viña de facer play-off, xogar en segunda B nos últimos anos, con equipos que de primeira xa tiñan as aspiracións de xogar arriba, pero bueno, tamén é un proxecto novo, interesante, e tamén para min, para crecer e seguir mellorando, crecendo como futbolista, porque creo que, aínda que teñas unha edade, pois sempre estás en proceso de crecemento, e creo que é un proxecto que levaba anos sin así ter de partida un equipo que ao mellor as súas cuotas non son cuotas altas, pero eso xa sabes que no mundo do fútbol pode pasar calquer cousa. Bueno, comeza a Liga, 2 derrotas ante Viveiro e Somozas, pero aínda así, como ves o equipo? Cales son as sensacións, boas, malas? Nós temos un hándicap con respecto aos outros equipos. Ao final somos 21 xogadores novos, non nos conocemos, sí que algún xogamos xuntos en outros equipos, pero neste contexto nunca nin o entrenador, e ao final, por así decirlo, estamos en pretemporada.
tal como foi esta pretemporada, ademais con paróns, porque tuvemos que parar unhas semanas, entrenamentos aquí en Santiago, ao final como está a situación de alerta vermella, pois entrenar en grupos de 10 as 2 primeiras semanas non te conoces. Estamos ahora nun proceso de coñecemento do equipo e o peor é que xa hai puntos en xogo. Claro. Empezamos, pois, verdad, o primeiro partido creo que non foi moi positivo nin polo resultado nin polo xogo do equipo. Tamén é certo que nos enfrontamos contra equipos como, por exemplo, o Viveiro, que leva 2-3 temporadas cos mesmos xogadores, e o Somozas, que é un equipo que fichou moi ben, pero o partido do Somozas as sensacións xa foron un pouco mellores, o equipo está crecendo. Que pasa? Que hai que acostumbrarse á terceira división. Hai moitos xogadores que non conocen a terceira galega, que son novos nesta categoría, e xa estamos vendo como son os resultados, que son marcadores moi axustados, que os equipos van a non perder, a máis esperar o fallo do rival, e nós agora os nosos errores están nos prexudicando moito, porque si o partido do outro día ao final os Somozas con 4 ocasións, 2 delas a balón parado, pois costounos o partido, non? Entonces eso, estamos en pleno crecemento e creo que vamos a ir a mellor. É complicado a parte este ano, porque como diste, un equipo que se fixo prácticamente de cero. Este ano ainda por encima contades co hándicap de que a temporada é máis curta ainda que outras tempadas. Entonces, claro, o mellor cando empece a estar o equipo un pouco formado, por así decirlo, pois xa vai a la media liga, non? Non sei como vedes. Sí, eso tamén, ao final hai a presión esa de que a liga é máis corta, de que o que hai que evitar e todos os equipos intentamos evitar quedar nesas 6 últimas posicións do subgrupo, porque ao final eso sí que é unha criba, porque ao final despois de 12 equipos que solo se salven 4, pois é unha situación de moita presión. Entonces, cantos máis puntos consiga xa ao principio, pero bueno, hai que estar tranquilo. Ao final vese que tamén no noso subgrupo das 2 xornadas só un equipo conqueriu os 6 puntos, que foi o Viveiro. Hai moitos empates, hai moito medo. En esta liga, para mí creo que os empates teñen menos valor que noutras ligas, porque ao final a ser unha liga corta, hai equipos que non perderon, que teñen 2 puntos, pero se perden esta xornada, nós ganamos, xa os pasas. Quero dicir, claro, as vitorias teñen moita máis importancia, e a nosa intención, sobre todo o partido na casa, foi ir polo partido, e os equipos noto que están máis a esperar ao fallo do rival, e ao mellor nestas xornadas, por eso se ven máis empates, máis partidos moi asustados, que creo que ao final os equipos van ter que ir por las vitorias, porque ao final a competición apreta. Xa. Bueno, non sei se coñecías de antes a Gonzalo Estallo, o teu novo míster. Como é a relación con el? Como valoras como preparador? Non o conocía, sí que eu cando, estaba nas negociacións co equipo, sí que antes de tomar a decisión quixen falar con el, porque tamén un pouco a ver como respiraba, como era a súa metodoloxía, porque a min me gusta. Eu son apasionado do fútbol, teño nivel 3 de entrenador, teño máster tamén de análisis do xogo, daquela. Gústame introducirme no xogo, non só xogalo como futbolista, sino saber o porqué das cousas, non? E pois gustoume o que pensaba, e agora estou vendo que o está levando a cabo nas sesións de entrenamento, que a súa metodoloxía, está moi ben. Só falta que os resultados acompañen, que creo que van vir pronto. Por iso te escolleu de capitán, imagino. Ao final, sí que sempre, é o que vos decía, sempre son unha persoa inquieta que quere aprender o porqué das cousas. Gústame moito o xogo, o entendemento do xogo. Tamén a miña posición no campo leva a eso, porque ao final estás no centro do campo que está rodeado e ves todo, tanto diante como detrás, tens que estar ca visión periférica moi atento, e eso me gusta, non? E daquela sí que, ao final, nos equipos onde estuven, sempre os entrenadores apoiaron moito en min. Eu non me quero nunca meter en decisións de entrenador, pero sí que cando me preguntan, pois dou a miña opinión, e agora estou facendo tamén de capitán, que é unha cousa que tamén va para o meu crecemento, me ven ben, e para os próximos anos, cando me retire, pois ao mellor tamén é unha cousa de como saber si sigo no mundo do fútbol como entrenador ou como noutro ámbito, pois está ben. Cales pensas que son un pouco as fortalezas deste estudiantil?
ao final hai unha combinación de xente con experiencia e xente xoven, non? Creo que si xuntamos si se crea un bo clima porque ao final hai xogadores con moita experiencia, o porteiro Óscar en segunda B, Toño Vázquez, Manu Rodríguez, eu, pois son xogadores que temos moita experiencia, e despois xogadores que xa teñen unha experiencia, están contrastados na categoría, como Antón Vilas, Oli, Trapero, inda que son xente xoven, sí, pero xa con un bagaje na terceira, e despois xente que ven nova, de moi pouca edad, pero que ten uns bons mimbres. Agora, esa xente teñense que adaptar canto antes á exigencia que ten a categoría, que é moita. Cal dirías que é o obxectivo do clube? O obxectivo ten que ser, ao final é un proxecto novo, creo que o estudiantil, a xente do estudiantil peleou moito para que este equipo estuvera en terceira división, incluso nos xuzgaos, e foron moitos anos de espera, e ao final o proxecto ten que a consolidación en terceira división este ano é moi importante, daquela evitar canto como sexa estar neses 6 últimos postos do subgrupo, e a partir de aí o que veña. Quizá o primeiro ano pois as metas non poden ser tan altas, pero si se consolida na terceira división este proxecto, ao final, estando en Santiago, pois é un proxecto moito máis chamativo. Quizá o ano que ven a demanda de querer vir aquí é moito máis grande. Bueno, estás a dar unha situación evidente turbulenta no Deportivo, sobre todo na zona de Santiago. Tampouco chimos pedir que te molles sobre o asunto, porque isto ao final é cousa das directivas máis que dos xogadores, pero sí como estamos afectando isto como equipo, o sea, notádelo no vestuario, sobre todo, imagino que a xente que sexa de Santiago, mellor un pouquiño máis. Bueno, a ver, ao final ahora que as redes sociales con todo, pois está a orden do día. Sí que se comenta, no vestuario non o comentamos porque tal como está a situación aínda non temos vestuario, que tamén é unha das condicións, sabes, non podemos cambiarnos nin no vestuario como está en Santiago, e iso parece que non, pero tamén é un hándicap que temos para crear grupo. Ao final ti chegas, cambiaste, ves cambiado da casa, acaba o entrenamento e vaste, non hai esa interacción que ao mellor nun vestuario, sabes, créase un sentido de pertenencia que non temos, pero sí que, bueno, eso está claro que se comentou. Quizás as primeiras semanas había un pouquiño máis de incertidumbre por como era a cousa, ao final falábase de que esa fusión que ahora xa non hai, pois que non íbamos a poder estar en Santiago, que tal, pero bueno, eu creo que ese tipo de cousas extradeportivas, eu tamén lle digo, como capitán, preguntei a quen lle tiña que preguntar e dixeron que tuviéramos tranquilos, parece que os cauces van por eso, nós seguimos entrando en Santiago, estamos ao final o domicilio fiscal do club está en Santiago e creo que non vai haber ningún tipo de problema. Ademais, creo que ao final moitos xogadores, hai que ser sincero, vimos por aquí porque está en Santiago, porque ao final eso tira moito, e creo que non vai haber problema. Os temas extradeportivos a ver se se solucionan tamén, cas victorias ou cos resultados deportivos, eses temas extradeportivos pois quedarán un pouco máis tapados e esperemos que en unhas semanas pois este todo arreglado. Volvendo un momento ao tema dos compañeiros, hai algún futbolista que non coñeceras e que dixeras, vendo entrenar, este tío, que te sorprendera, que dixeras, este tío é boísimo, que non o coñeceras? Anxo Vilas, o lateral esquerdo que ven do Atios, eu non o conocía, un xogador que non coñecía, que me sorprendiu, tiña moi boas referencias del, sobre todo no Atios, además que é un club que está facendo moi ben as cousas, e tiña moi boas referencias, e os primeiros partidos de pretemporada entrenando sorprendeume moito, foi quizá o que máis me sorprendeu. Como te fai sentir dentro do vestuario no que estás agora, ser un xogador que a experiencia que tes, os equipos nos que estuveches, os 8 play-off de ascensos que xogaches, o sea, capitanía sí, pero sinteste un pouquiño máis de responsabilidade dentro do club? Sí, bueno, ao final, como é un proxecto novo, eu creo que os xogadores que vimos aquí con experiencia, tanto Toño, Manu como eu, temos que dar un paso adiante, e estamos lo dando, e non é o que diste. Tamén ser un pouco o salvavidas ou salvaguardar esta xente xoven que ven, que non coñece a categoría, que ao final tamén teñen unha presión de querer agradar canto antes, e nós estamos pois nesa situación tamén, aparte de ser uns dos baluartes do proxecto, pois nese tema pois acompañar, non, e facilitarlle as cousas a xente xoven, e que a nosa experiencia pois o que nos demanden, ou que nos pidan, ou que necesiten, pois nós ofrecerlle tanto a nivel
extradeportivo, a nivel deportivo de apoio tamén, e tamén quitalos a eles un pouco desa responsabilidade ou desa presión. Repasando un pouco, como decía Vieito, a túa carreira na tempada 2012-2013 fichas polo filial do Celta. Non sei se en algún momento chegaches a entrenar, a adestrar co primeiro equipo, se en algún momento chegas a pensar, estou no Celta, podo chegar a xogar co primeiro equipo. Sí que fun a entrenar varias veces, o que pasa que eu ali no Celta pois tuve unha lesión de gravidade, lesioneime o cruzado, e sí que ao mellor cando chegas e antes desa lesión pois pensas, non? Porque ademais, bueno, foi bastante sonado e, bueno, era o Celta B ao final, pois é un club en canteira para min o máis importante de Galicia, en España un dos mellores, e ao final sempre tamén era unha situación que estaba aí, que non estaba tan ben económicamente o Celta, que estaba tirando de xente da canteira, era o segundo ano que estaban en primeira división, ou primeiro ano, despois de cando empezaron a salir os Iago, Dani Avalo... Sí, creo que ainda estaba Iago. Sí, era o primeiro ano que se salvaron xusto na última xornada ese ano, e sí que vías que o salto era máis curto, non? Tuve a desgracia de estar lesionado, dentro de que foi unha desgracia tamén, nas mellores mans estuven para a recuperación, e a recuperación foi moi boa, e, bueno, sí que me queda un pouco no debe que se non tuvera esa lesión, a ver o que podría pasar, pero, bueno, ao final as cousas son así, e tamén eso che dá máis madurez, máis experiencia, e, bueno, non estou nada... en plan que a miña carreira despois deso tamén foi bastante boa, así que non por eso problema. Fútbol. Sí, gajes do oficio. Sí. Explícanos un poquinho a túa etapa no Unión Adarve, en segunda B. Como surxe a opción de ir ali? Pois, mira, eu fun a Madrid a facer o nivel 3 de entrenador. Ao final levaba moito tempo en Galicia xogando, xa en todas as provincias casi, cando fun ali a facer o nivel intensivo, o nivel 3 de entrenador, pois así por contactos tal, oye, pois chamaronme varios equipos, non? Enteráronse de que eu estaba ali en Madrid, era en junio, e chamaronme varios equipos, o Alcalá, Móstoles, Unión Adarve, e se che digo a verdade, Unión Adarve era das ofertas económicamente a menor das tres, pero decidime un pouco por Víctor Cea, que é o entrenador, que despois estuvo na Cultural Leonesa, estuvo no Melilla, ahora está no Talavera, pois fun á súa casa, levoume á súa casa, explicoume o proxecto, encandiloume, e despois pois saliu todo perfecto. Primeiro ano en terceira división, ascendemos, é un club moi peculiar porque é un club de barrio dentro de Madrid, pero claro, ti en Madrid hai moitos xogadores, ti un club de barrio en Madrid, ao mellor aquí é como un gran equipo, quero decir, nesas situacións. E despois era un proxecto que non económicamente, ao mellor había outros mellores en Madrid, pero nos entrenábamos pola mañán, entón o club todo o que podía facilitar na profesionalidade, entrenábamos con GPS, buscaban cousas para ir en plan convenios cas universidades para todo en beneficio do entrenamento. Ao final éramos un club profesional sin os medios que poden ter uns clubs profesionais, pero sí que aí o que había era para a mellora do entrenamento e tal. E ao final conquerimos o ascenso contra o Málaga B, un equipo que nos triplicaba en presupuesto de xogadores que ahora están en primeira e segunda división, e conquerímoslo aí no 95 con 4-2 ali en Málaga, e despois en segunda B pois tamén fixamos un moi bo ano. Despois o ano seguinte, xa en segunda B, pois cambiaron un pouco as cousas, a esencia esa do Adarve que tiñamos ao final cando colles un coche que é non un coche tan bo, convírtelo nun Ferrari, non? Pero a carrocería ainda sigue sendo tal da base, pois cando foi xa un Ferrari, aí metiuse xente que quería xa ter, oye, teño un club en segunda B en Madrid con opcións de tal, ao mellor é o cuarto club de Madrid, porque estaba Rayo e Atlético, Real Madrid, os filiales, e despois estaba o Unión Adarve. E aí foi cando perdiuse un pouco a esencia do Adarve. Eu fui en mitad de campaña, parecía un Racing de Ferrol,
e agora sí que están querendo volver a esa esencia, non é? E ao final, pois mira, comparando un pouco os dous proxectos, este proxecto é un pouco así, sabes? Ao mellor xurxe dunhas categorías tal, pero si se fan as cousas ben, pode ser un bo proxecto, e se nos pensamos que pode ser así como a Darbe, pois sería moi bonito. Conseguir un ascenso co Vista Alegre Estudiantil. Estaría ben. Eso sí, estaría ben. Bueno, como decías que bueno, vaste en mitad de tempada, veste de volta para Galicia, para un histórico como Racing, e consigues outro ascenso a segunda B. Se nos podes contar un pouco como foi a túa experiencia na Malata? Eso, home, é totalmente diferente, non? Ves de un club que ao final sí que creáramos por exemplo, había espectadores ou socios que sempre viñan 1000 personas a ver ali en Madrid, que é un gran número, pero despois ves a un club que é totalmente diferente. A repercusión que ten o Racing de Ferrol é moi grande. Ali nos entrenamentos está a prensa, está todo o que faz. Si tes unha pequena doencia nun entrenamento, vai salir ao día seguinte, non tal. Era unha cousa que xa vivira un pouco co Pontevedra, esa situación que é un pouco o mesmo, e tamén tiña ganas de volver a vivila. Apareciume esa oportunidade, e ascender nun club como o Racing de Ferrol, que a repercusión que ten, esa é unha experiencia que é inolvidable, non? Porque sobre todo a eliminatoria co Xaén, que se parecía unha eliminatoria de segunda división, 8.000 personas aquí, 12.000 ali en la Vitoria en Jaén, e conseguir o ascenso, pois iso foi unha experiencia inolvidable, e que estou moi orgulloso de poder representar a un club tan grande e centenario como o Racing de Ferrol. Bueno, para un xogador como a ti que estuvo sempre en equipos grandes, equipos que son máis da segunda que de terceira, Celta B incluso, xogaches eso, como decíamos antes, en segunda B un par de anos. Que faltou para ter unha carreira na que botares máis anos o mellor nunha categoría como a segunda B, ou incluso máis arriba? Que pensas que foi que che faltou? Bueno, decías antes o da lesión tamén, pero... Sí. Bueno, ao final tamén son decisións, non? Hai veces que tomas decisións de que en vez de ao mellor tes opcións de xogar en segunda B, pero venche un equipo de terceira división, por exemplo, como un Pontevedra, non? E daquela hai que valorar un pouco que é mellor, un Pontevedra con toda a súa repercusión, toda a súa historia en terceira división como está aquel anos, ou un equipo que acaba de ascender a segunda B que ao mellor o proxecto, sabes, ao final tamén faz unha serie de apostas a decir, claro, oye, que ao mellor estou en terceira división con Pontevedra, pero ascendo, e despois en segunda B eres un gallo de segunda B, non eres un equipo de, sabes? Entón son un pouco de apostas, e todas as decisións que fun tomando en canto a fichajes, creo que para min foron moi boas. A mellor en certos momentos sí que puiden decidir por outros equipos de segunda B, pero non me arrepinto de decidir por equipos grandes de terceira que tiñan, ao final, os datos están aí. Se xogas 8 fases de ascenso a terceira división é porque tu veches en equipos top da categoría, non? Claro. E daquela, pois non me arrepinto de esas decisións que tomei, e son todo un bagaje de experiencias espectaculares. Como viviches a túa etapa en Valdeorras? O Barco é un equipo aquí na terceira galega diferente a todos os demais. Ao final, pola súa localización, os xogadores que queiran xogar ali teñen que ir a vivir ali. O que eso conleva, non? Entón, ao final, tives a plantilla do Barco, e son todos xogadores que de fora, porque o Barco de Valdeorras ao final nutrese tamén de moita xente de Ponferrada, non? Sí. Entón é un equipo totalmente diferente aos demais. Eu, cando o ano pasado fichei polo Barco, sabía que era un equipo que estaba loitando, levaba moitos anos loitando por acadar a fase de ascenso, que tiña moita afición, e ao final pois gustoume esa situación. Era como un reto para mí, non? É un equipo que sempre quedaba quinto, que sempre comenzaba moi ben as temporadas e despois iba decaendo. Por que eso, non? Era tamén como, por que pasaba eso? E ao final pois fun para ali e saliu todo ben. Sí que é certo que é un equipo moi peculiar, porque ao final, ao ser todos de fora, pero hai dos xogadores que traballan, e daquela entrénase ás 8 da tarde en Valdeorras, e iso ao final sí que era un pouco o motivo polo que o equipo baixaba o rendemento na segunda parte da temporada, non? Porque ao final hai xente de fora que ti si estás hasta as 8 da tarde esperando por entrenar, non é o todo vos, sabes? Cando non faz outra cousa, só te dedicas, eres, entre comillas, profesional do fútbol, pero os horarios non son profesionales, entón ao mellor eso repercute no rendemento.
E o ano pasado sí que tuvemos ese pequeno bache tamén, pero despois estábamos volvendo a recuperar. Eu creo que íbamos a quedar entre os 4 primeiros, porque as dous últimos partidos antes do parón, a todo un Lugo B, ao Rápido de Bouzas tamén, estábamos outra vez na boa dinámica, e ao final, pois, no Playoff Express, creo que chegamos ben, fixemos unha boa preparación e fixemos un partido máis que digno contra o Compostela, que o puxamos contra as cordas, se non fora polos primeiros 20 minutos que eles marcaron os goles. Pois eu creo que foi un gran ano, e sobre todo para a afición do Barco, que é espectacular. Para min é, xunto coa da Arousa, podo decir que é unha das mellores aficións da terceira división, porque ali sempre ti vas pola calle e notas o ambiente futbolístico, sempre os domingos unha media de 800-900 espectadores. É un club moi importante na terceira galega, cas súas peculiaridades. Foi unha mágoa, non? Porque ao final o formato do ascenso da tempada pasada, pois era un pouco como unha oportunidade para os equipos máis pequenos, non? Penso, non sei se unha oportunidade perdida, que o mellor, pois, nunca volva a xogarse a 2 partidos o ascenso. Sí, ao final creo que como foi o Playoff Express para os equipos sí que era unha oportunidade. Está claro que o primeiro tiña a ventaxa de que o empate lle valía, pero bueno, ao final era xogarse a 2 partidos que se che salían ben, estabas en segunda B. E creo que os 4, aquí falando do grupo da Comunidade Galega, os 4 equipos plantexamos os partidos a eso. Creo que se viu, por exemplo, na semifinal, uns 2 partidos. Tamén creo que os equipos que máis aportaron en esas 2 semifinales non foron os que pasaron, porque o Arousa creo que para min foi superior ao Ourense, tuvo moitas ocasións, e nós sí que na segunda parte creo que merecemos algo máis. Está claro que tamén o Compostela creo que merecía o ascenso, xa levaba moitos anos pelexando por ese ascenso, e creo que nese Playoff Express viuse un Compos moito máis maduro a nivel competitivo, que lle foi o que lle dou o ascenso. Sí, a verdade que sí. Bueno, ti sendo de Carballo como eres, intuímos que o Bergantiños é un equipo importante para ti. Gustaríache volver algún día a Seiroas? A familia é toda do Bergantiños, a socia son do Bergantiños, pero a situación do Bergantiños é un pouco extraordinaria. Bueno, ao final están facendo as cousas dunha maneira que a mellor os da casa, pois non se lle facilitan tantas cousas, é lícito eso, eles poden decidir facelo así, e ao final o Bergantiños é un equipo dentro da lei da comarca de Bergantiños e da provincia da Coruña moi importante, e que todos os que salimos dali, da canteira, que ten unha gran canteira, que as escolas Luís Calvo, pois sí que sería bonito volver aí e conseguir o ascenso. Eu, para algún dos ascensos que conquerín, cambiaría por ascender co equipo do meu pueblo. Creo que ahora mismo non vai ser posible que eso suceda, porque, bueno, hai diferencias entre a xente que toma as decisións no club e os que somos de Carballo, pero ojalá eso pois cambie e poida ser unha cousa que conseguir un ascenso co equipo do teu pueblo. Creo que non hai cousa máis grande. Prácticamente todos os futbolistas empezan xa a pensar un pouquiño ou polo menos a plantexarse un pouco ata cando poden seguir xogando, non? Pensar un pouco na retirada. Ti hasta cando te ves xogando ao fútbol? Se che digo a verdade, véxome moi ben, físicamente estou moi ben, e agora tamén creo que os deportistas agora a súa carreira dura un pouco máis, non? Eu particularmente gústame cuidarme moito, tampouco penso na retirada, sabes? Eso ben, ao mellor hai un momento da tua vida que dis, oi, hasta aquí. Bueno, volvendo a Santa Isabel, imosche pedir un pronóstico para esta tempada, que digas un posto no que crees que podedes quedar na táboa. Eu sexto do subgrupo, e despois a partir de aí o que sexa. O mellor adestrador que te dirixiu na tua carreira? Víctor Cea. Mellor compañeiro co que xogaches? Borja Facal.
Un futbolista que consideres non ten que ser, pode ser da élite ou pode ser, bueno, nivel terceira división, preferente do que ti queiras. Máis sobrevalorado para ti. Máis sobrevalorado. Lucas Vázquez. Da casa, rajando dun home de Curtis. Bueno, ahora tamén hai que decir que os últimos 2 partidos de lateral ao mellor é sobrevalorado na súa posición de extremo, De lateral hai que decir que está o facendo moi ben. Tamén hai que tirar un pouco polos da casa. Sí, eu penso como a ti neste caso, pero bueno, non imos facer sangue. Estilo de fútbol que máis che guste e se tes algún referente no mundo do fútbol. Sí, bueno, ao final a min gustame os equipos que teñen o balón, que intentan dominar ca posesión do balón, son do Barcelona. Eu, un referente para min futbolísticamente é Xavi Hernández. Bueno, íbamos te preguntar polo equipo do que eras aficionado, pero bueno, xa dixete claro. Así que íbamos te preguntar que nos digas o mellor recordo que tes nun campo de fútbol. Pode ser xogando ti ou... Pois o ascenso co Unión Adarve, non? Porque foi aí ao final, foi contra o Málaga, ganáramos 2-0 na ida e faltando, despois íbamos 1-1 no minuto 60 ali en Málaga e os chavales empezaron a volar e marcaron uns 3 goles en nada, en 10 minutos e ali faltaban 3 minutos para acabar e hasta hai momentos que hai que como que de impotencia, de que viñan máis lágrimas a faciana porque dice, hostia, de estar aquí a 30 de junio con este calor despois de todo o ano traballando e parecendo que xa o tiñas e que se che escapaba. Despois a alegría máxima no 95 cun gol en propia meta deles, pois foi aquelo, parecía unha debacle porque eles todos tirados, nós todos tirados. Foi a sensación máis grata que tuve no... O teu mellor gol? Marco poucos. O mellor máis fácil, pregunta logo. O mellor foi quizá co Cerceda, a primeira xornada de Liga contra o Rápido Bouzas, que un disparo desde 35 metros que yo marquei aí, estaba Lloves na portería, que a máis o conocía, e a verdade que me saliu un disparo que foi o mellor gol. Quen é para ti o mellor adestrador do mundo a día de hoxe? Pep Guardiola, sin ninguna duda. Ahora gustaríanos que te describiras a José Moreira en 3 palabras. Se queres, podes facer 3 palabras no fútbol, 3 palabras na vida, en xeral. Traballador, alegre e educado. Tanto creo no que fútbol... tamén é unhas cousas que intento levar non só na vida, sino tamén no deporte. Que significa o fútbol para ti? Todo. Esa mesma contestación deu-nos la semana pasada Rubén Domínguez. Eu creo que non la vai a dar moita xente, a verdade. Sí. Bueno, había que darlle unha... Pois ata aquí, non? Pois nada, More, moitas gracias por estar neste segundo Leria Furar. En serio, un placer e nada, sorte na tempada e se queres decir algo á xente que nos vai ver. Nada, que moitas gracias e que, bueno, que sigan ao canal e a páxina porque creo que é un lugar que fala de fútbol e hai poucos que se falen de fútbol e aos que nos gusta isto e que é a nosa paixón, pois está ben e ao final gracias polo rato que pasamos, que foi moi agradable e moita sorte a vos e tamén moita sorte a nós nesta tempada. Sí. Pois nada. Moitas grazas, More. Un saúdo. Hasta logo. Hasta logo. Chao. Un home de fútbol este Moreira, vaya crack, vieito. Sí, señor, un home que sabe moito, todo un referente da terceira división, un dos xogadores máis importantes en lugar de vidas. Pois vos, xa sabedes, ata aquí chegou o vídeo de hoxe. Suscribidevos á canle, dadelle like por aquí abaixo se vos gustou e utilizad os comentarios, como sempre. Vémonos no próximo vídeo de Non Vale Furar, onde seguiremos falando do fútbol que máis nos gusta.